Fai tempo que as zocas deixaron de ser imprescindibles para traballar na terra, xa que xurdiron perfis novos máis achegados á investigación. Hola, son Catalina, son bióloga, micóloga, nai e empresaria. IFAS da Terra é o proxecto de Catalina, dedicado á plantación de fungos e plantas, e para o que contou con infraestructura familiar. Esta é a casa que mercaron os meus pais recén casados para ter pois un contacto coa natureza e realmente poder ter un lugar sempre de esparcimento e de posta en valor do rural. Eu quería facer agricultura de bata blanca, de levar a biotecnoloxía ao agro e poder realmente facer pois eso, unha agricultura tecnolóxica, ¿no? E entonces o que pensei é que eso dende unha nave en Santiago malamente o iba a facer. Pensei que era moito mellor o feito de invertir en algo que era da familia pouquinho a pouco ir restaurando e empezar a darlle valor o que a miña familia durante tantos anos pois, o tivera como un pequeno tesouro guardado, ¿no? Este é un cuadro que lle fixera o meu pai polo día do pai e realmente, bueno, pues, indica que éramos un pouquinho monotemáticos. Xa daquela, todo o que tiña que ver sempre tiña que ser con cogumelos ou castaños ou castañas. Pois agora vamos a ir á oficina a ver o que é a realidade diaria de como entran os pedidos, se está todo funcionando ben a nivel da web e, bueno, pasamos un pouco pois da parte idílica a empezar con o traballo diario. Ahora xa son super cata. Aquí comezo todos os días. O primeiro que fago pois o chegar e un pouco preguntar como está a web, que é a nosa ventana ao mundo. Isto sabe o ben Marta, encargada de comunicación. É o noso portal de cara á xente. Bueno, moita xente ven ata agora e, bueno, quere ver como facemos, pero primeiro, previamente, entraron na nosa páxina web. Entón, é que temos que maquillar o noso escaparate, temos que dedicarlle recursos, tempo, e sobre todo mi malo é que se entenda ben o que facemos. Dime cosa hai bisoño, ti meto un contacto con Marta. Dice que é o número uno, o distribuidor de Italia. O importantísimo nunha empresa son as relacións comerciais. E isto tardamos moito tempo en comprendelo en IFAS da Terra, porque sendo todos como somos ou como éramos hasta aí pouco técnicos, a nosa obsesión era crear produtos. Pasamos con Francisco e máis de. A innovación é un pilar básico da nosa empresa. Entonces, a innovación aplícase na investigación de novos produtos, no proceso da creación dos produtos e tamén, por exemplo, nas páxinas web. Estar a vanguardia das tecnoloxías é un dos puntos referenciales de IFAS da Terra, ¿no? Pois agora vamos ao laboratorio a ver que... a enseñarvos como traballamos en IFAS da Terra. Este é o laboratorio de I+D, de calidade, e vos presento o doutor Fernández de Ana Magán, que é meu pai, e un pouco tamén artífice de todo isto, antes incluso de que nacera IFAS da Terra. IFAS ten unha idea moi clara de como nós podemos producir en Galicia unha riqueza importante a través do que era a antigua agricultura, tal como se entendía, e que naturalmente o mundo forestal para Galicia sigue marcando de forma importantísima un dos recursos básicos e ademais seguros que temos. A pregunta do millón, por que cogumelos, non? Por que fungos? Un pouco ou un total ven da miña familia, ven do meu pai a nivel investigador que dedicou pues, toda a súa vida a investigar nas micorrizas e nos cogumelos e, por suposto, sabía que chegaría un momento no que toda esta cultura natural se pudese achegar ao público e houbera este interés por volver ao rural. Ningún paso atrás cando se trata de salvar